Imos aproveitar este plano que temos da área escavada da vila romana de Toralla para falar das distintas partes que conforman o complexo da vila e tamén das distintas estancias e da súa distribución. Por unha banda, en cor verde, temos o que sería a pars rústica, esa parte ou esa zona ou esa área productiva da que falábamos na introducción. Aí temos a salina, que ocuparía boa parte da praia do Bao, pero tamén temos almacéns, alpendres, tamén poderíamos ter cortes para animais domésticos, ovicápridos, porcos, galiñas, o que tivese esta familia galaico-romana que ocupou esta vila. Xusto ao lado, sombreado en cor amarelo, temos a pars urbana, a zona residencial, a casa propiamente dita. E aí temos varias estancias e unha distribución moi concreta da que imos falar, xa que esta distribución das vilas romanas que atopamos no noroeste da Península Ibérica difire bastante das que podemos atopar no centro da península ou no Mediterráneo. Hai que ter en conta que tamén temos un clima distinto e uns materiais constructivos distintos, así que esta xente, inda que está copiando modelos romanos, pois o que fai é adaptalos un pouco ás circunstancias do lugar no que viven e as cales coñecen perfectamente. Imos a comezar por esas estancias que están marcadas coa letra E mayúscula. Esas serían as cubículas, serían as habitacións da casa. Temos 3 cubículas, dúas delas de maior tamaño, estas dúas están unidas por un paseo, por unha especie de corredor de encontros que conecta as dúas habitacións. Logo temos 2 corredores, un corredor interior que articularía todo o espacio doméstico e un pórtico exterior, un corredor exterior porticado cunhas basas de columnas, serían columnas de madeira que sosterían unha especie de porche de entrada a esta zona residencial. A gran sala rectangular que temos por debaixo deses corredores é a estancia principal, o que chamarían os romanos o triclinium, ou máis ben neste caso, polo seu tamaño, poderíamos falar máis ben dun oecus. E ao lado desta estancia principal, pois temos unha das cousas que máis chaman a atención nesta gran casa romana, que é esa balnea, ese complexo balneario, esa terma artificial dentro da casa, que conta cunha bañeira de auga quente, unha bañeira de auga temperada e unha piscina ou bañeira de auga fría, que reciben o nome de caldarium a quente, tepidarium a temperada e frigidarium a bañeira de auga fría, para facer o circuito termal completo que logo explicaremos. Fora desta zona residencial temos pegada, pero sen conexión interior, toda unha zona de servicio, un área de servicio con 3 estancias, un almacén ou despensa, unha cociña con ata 3 lareiras, 3 espacios para o lume e unha zona de forno ou unha sala do forno onde temos a boca do forno que, por unha banda, quentaría a auga da sala quente desa balnea, pero tamén sería un pouco a caldeira da casa e a que daría calefacción por chan radiante por medio dese sistema de hipocausto que ahora coñeceremos. Imos, pois, a pararnos nalgúnas destas salas principais, destas salas máis curiosas que conforman a vila romana de Toralla e ímolo facer in situ. Atopámonos na sala quente da balnea da vila romana de Toralla, que é unha balnea, pois é un circuito termal artificial dentro da casa. Esta que teño o meu carón é a bañeira de auga quente, o caldarium. Xusto detrás teríamos o tepidarium ou bañeira de auga temperada, e na sala contiguas, que sería a sala fría desta balnea, habería unha piscina de maiores dimensións, unha bañeira de maiores dimensións, que sería o frigidarium ou bañeira de auga fría. O circuito que seguían as persoas que empregaban os usuarios deste tipo de instalacións sería baño de auga fría, baño de auga temperada, baño de auga quente e de volta baño de auga temperada e baño de auga fría, rematando no frigidarium antes de sair. O que se buscaba con estes baños de contrastes térmicos era a recuperación muscular e a activación da circulación, é dicir, tiña unha motivación de saúde, mas tamén este tipo de instalación son espacios de sociabilidade no mundo romano, son lugares onde recibir as visitas, onde pechar tratos, pechar negocios,
e ademais son marcas de prestixio. Ter dentro da casa unhas instalacións como estas pois nos dan unha idea de cal era o nivel económico, o nivel social que ocuparía esta familia galaico-romana que habitaba a vila romana de Toralla. É importante salientar tamén que nas excavacións arqueolóxicas que descubriron todo este complexo, alo menos na sala fría desta balnea aparecen mosaicos. Que pasou con eles? Bueno, pois por desgraza os muros, os paramentos da vila, cando a vila foi abandonada, caíron sobre estes mosaicos, destrozáronos case por completo, así que non se poderon conservar in situ. Non obstante, aqueles fragmentos mellor conservados que si mantiñan certa coherencia compositiva, o que se fixeron foi levantalos e leválos para a súa conservación ao Museo Municipal. Por lo tanto, unha marca de estatus, unha marca de prestixio e ademais un sistema para a recuperación muscular e para a recuperación e activación da circulación que disfrutaron os habitantes desta vila romana de Toralla. Atopámonos na sala do praefurnium ou do forno da parte urbana da vila romana de Toralla, o auténtico corazón térmico da parte doméstica desta gran casa romana que atopamos neste xacemento arqueolóxico. Que é un praefurnium? Pois é o que vemos aquí, unha boca de forno, un forno que actúa como unha especie de caldeira para esta instalación, para toda a instalación térmica da casa. Por unha banda, a súa función a podemos dividir en dúas, que serían quentar a auga do caldarium e do tepidarium, neste calderín que temos aquí arriba, pero ademais, algo que chama moito a atención é que o aire quente que se xera na boca deste forno circularía polo hipocausto da casa. Que é un hipocausto? Pois é un sistema de calefacción que hoxe poderíamos chamar de chan radiante. O que pasa que, en vez de circular a auga quente, o que circula por debaixo do chan dos solos da casa sería o aire quente xerado na boca deste forno. Ese hipocausto componse de pilai ou columnas que sosteñen a suspensura ou o chan da casa, a placa da casa, e por esa galería subterránea que vai debaixo de todo o ámbito doméstico, pois circula ese aire quente que, como tende a subir, pois estaría calefactando as estancias que estivesen afectadas, por decirlo de algún xeito, por este hipocausto. Por lo tanto, a sala do praefurnium, a sala do forno, sería eso, o corazón térmico da vila romana de Toralla. Isto que teño aquí detrás é o muro sur da parte urbana da vila romana de Toralla e van nos servir para falar da súa construcción, da súa arquitectura e dos materiais que se empregaron neste lugar. Por unha banda temos unha mampostería moi tradicional, unha mampostería que podemos atopar no mundo galego dende os castros ata o mundo rural contemporáneo, pero por debaixo, en os muros esquineiros, atopamos algo típicamente romano, como pode ser o emprego de grandes sillares de granito con decoración almohadillada como os que vemos aquí. Ademais, noutros muros de edificación podemos atopar a implementación e o uso dun sistema chamado de soga e tizón, que consigue repartir e contrarrestar as tensións que xera unha cuberta de tébula a dúas augas moi pesada. Por lo tanto, unha mistura de construcción e elementos moi tradicionais con elementos típicamente romanos que servirían para darlle máis empaque a casa, para facela a vista dos demais como unha casa grande ou unha casa importante. E, por suposto, solucións técnicas como o sistema de soga e tizón para contrarrestar as tensións de cubertas moi pesadas.